todo ciclo chega a súa fin. Soñando coas antigas Inramas ou viaxes célticas, remata terras de Merlín despois de 12 travesías polos países irmáns. O programa de hoxe será un resumo dos xa emitidos nesta serie documental. Pero o devalar do tempo continúa como a espiral que xira e xira arredor de sí. Di un bello dito irlandés que a cadea da vida é un nó sen fin de posibilidades e diversidades, mantido e posibilitado polas súas raíces firmes nas tradicións primitivas. Con percorridos que sumaron uns 33.000 kilómetros, hai dabondo para lembrar sempre, desde xentes e paisaxes ata as anécdotas que surdiron no camiño. E as coincidencias entre os países celtas, como a importancia ancestral do culto ás pedras. Velai o día que con Yves Belanfan admiramos o túmulo de Gabrigny, en Bretaña, con lousas graníticas fermosísimamente talladas. Escoitar a cantiga gaélica de Fiona Mackenzie diante dos menires das Illas Hébridas, en Escocia. Abraiarnos diante da monumental beleza lítica de Stonehenge, no sur de Inglaterra. O célebre outeiro irlandés de Tara, onde o rei tiña que tocar a pedra do destino, símbolo de fertilidade. As construcións civís do Castro de Coaña, na Asturias Occidental. Ou aquel día nevoento e mollado que con Jim Hoskin e David Williams fomos coñecer unhas enigmáticas pedras. Hai que colocar dúas pezas de cobre aquí, na pedra. Faz unha pregunta e se a resposta é afirmativa, as pezas de cobre van de lado a lado. Entón, debes pasar por baixo da pedra. ¿Qué tal? ¿Cómo te sientes agora? Ben, moi ben, de maravilla. A proliferación de lendas é infinda, pero a primeira e principal foi a do rei Artur e o mago Merlín. Tal foi a súa importancia que configurou a personalidade de, por exemplo, Cornualles, pragado de lugares artúricos como esta insua onde se di que naceu o rei. E sobre todo o país de Gales, onde se recolleron as máis antigas profecías daquel singular bardo que residía neste outeiro. E no centro da Bretaña, a fraga de Broceliande está chea de mitos como Vals en retorno, a fonte da eterna xuventude ou a propia tumba do mago Merlín. É unha bella igrexa con vidrieiras e cadros dedicados ao Santo Grial, o cálice da derradeira cea de Cristo, motivo de apaixonada busca lendaria e literaria por media Europa, Galicia incluída. En Escocia atopamos referencias a Merlín, asemellado a un tal Lailoken, un bardo que se volveu tolo nos bosques. E desde logo, Merlín estivo no prodixioso maxín de don Álvaro Cunqueiro, señor de Mondoñedo,
vila fantástica chea de alegorías e historias de trasmundo. E atopamos no camiño outras fermosas lendas, como esta da Illa de Man. Os maneses son respectuosos cos trasnos, gnomos, elfos e demais sentiñas dos soños. Por iso hai que estar a ben con eles, como nesta ponte, onde din que habitan e poden facer falcatruadas se non son saudados. Tamén convén saudalos en manés. Sei que lles gusta máis. Hai lendas misteriosas como a que nos relatou o contacontos escocés Alexander Mackenzie. Había un gaiteiro que sempre estaba ás ordes do xefe da banda e tiña que tocar aínda que non quixera. Un día foron á cova de Mackinnon porque se oían ruídos extraños dentro dela, quizáis de fadas. O cando gaiteiro entrou pero saiu axiña morto de medo e sen pelo. O gaiteiro e os seus acompañantes quixeron investigar que era o que pasaba. Algúns homes entraron para mirar, pero non daban saído. Foi entón cando o gaiteiro entrou tocando a gaita para que o escoitaran os compañeiros e atoparan a saída. Pero ninguén aparecía. O gaiteiro adentrouse máis e máis na cova. Os que estaban fora escoitaban os sons da gaita cada vez máis lonxe, ata que todo quedou en silencio. Daquela, subiron ao outeiro que hai por riba da cova coa esperanza de escoitar a xente, apoiando os oídos na superficie da terra. Pero non se escoitou nada. Ninguén saiu. E quen sabe se o gaiteiro está aínda na cova. As referencias das cidades asolagadas son moi comúns en todos os países celtas, pero significativamente na Bretaña, coa paradisíaca Is, que quedou sepultada polas augas como unha Atlántida presentida e nunca vista. Das augas de regatos e mananciais xorden as xanes, pequenas fadas espidas e con as. Para nenos e maiores, as xanes en Asturias sempre foron como un soño. Bueno, pues la mayor parte de los mitos, sean xanes, sean cuélebres o sean nuberos o tal, cuando van perdiendo el poder primero, el anicio, acaben siendo cocos o míos para los nenos, ¿no? Non te acerques a tal cueva, non te acerques a tal viesca, non te llegues aquí o allá, porque tan les xanes y llévente. Hai coses en Cangas de Narcea, un concello de aquí de Asturias, a los nenos el día de Santiago non los deixaban bañarse porque decían que era un día muy azariento, bueno, en principio porque se podían afogar en el agua, pero eso después indagando por qué era porque había una encantada, una xana, eso que é la leyenda más tradicional, y el día de Güey, que xente de 20 o 30 años, pues cuando cuentes esto dices, pues sí, verdad, yo cuando era neno no me deixaban bañarme. Probablemente no contaban porque ya era la maldición de la encantada, pero sino que eso quedó en el subconsciente de la xente y, bueno, está aí, arrequexado, ¿no? E non podemos olvidar a lenda das Merry Maidens, as felices doncelas de Cornualles, un grupo de rapazas que cometeron o inconfesable pecado de profanar o domingo bailando o son da música de dos gaiteiros. E por iso foron castigadas polo Creador, que as converteu a cada unha nun menir e formou con todos eles un círculo perfecto. Pero sin dúbida, quizáis para os galegos, a máis trascendental lenda aparece no manuscrito irlandés chamado Lebor Gabála Eirean, custodiado no Trinity College de Dublín. O capítulo 13 di que Iz, fillo de Breogán, subiu á torre da cidade de Brigantia nun claro serán de inverno, e contemplando os 4 cadrantes, pareceulle que vía a semellanza dunha terra alá ao lonxe.
Id decidiu navegar alí cos seus, pero foi asesinado polos nativos, os Tuatha de Danann. Cando volven co corpo de Id, o pobo dos Brigantiums, alporizado, pide vinganza e despois de cruentas batallas logra conquistar Irlanda. Outro aspecto abordado en Terras de Merlín foron as situacións lingüísticas. Os idiomas célticos teñen dúas variantes: a gaélica, composta por irlandés, escocés e manés, e a britónica, que inclúe bretón, calés e córnico. O irlandés foméntase nas escolas do oeste. Hai só unhas 150.000 persoas que o teñen como lingua nai, pero 1 millón teñen coñecemento dela. Está recoñecida como cooficial co inglés. Publícase pouco, mais teñen unha canle de televisión que fala irlandés con subtítulos en inglés. En Escocia, o idioma escocés falase nas zonas occidentais. En realidade, o idioma celta de Escocia é un tanto testemunhal. Dunha poboación de 5 millóns de persoas, só falan unhas 60.000. Por iso todos os medios son poucos para apoiar a lingua, como esta publicidade nos taxis, ou algunhas publicacións maiormente especializadas. No Parlamento Autónomo o inglés predomina. Só algúns deputados das áreas falantes utilizan o escocés. Interesámonos tamén polo idioma da Illa de Man. A tal fin, entrevistámolo o lingüista Brian Stowell mentres viaxábamos nun dos tradicionais tranvías maneses. A situación do idioma manés mellorou nos últimos 20 anos. O idioma estaba case morto, pero agora recuperouse. Ben do idioma irlandés, que é a lingua principal. Aquí moitos falaron ata 1830, despois empezou a esmorecer coa chegada do inglés. Na actualidade, a situación da lingua manesa nas escolas está medrando ou non? Dende hai uns 10 anos, o manés está nas escolas como unha materia optativa. Cada vez é máis popular. Arredor de 1000 nenos elixen o manés anualmente. Milleiros de persoas están estudiando a lingua nos últimos tempos. E o máis significativo é que nestes anos pódense dar as clases en manés como disciplina e mesmo impartir as outras materias na nosa lingua orixinal. Da pola britónica das linguas celtas está en primeiro lugar por ser matriz orixinaria o bretón, falado por unhas 300.000 persoas. Os bretóns falantes históricamente foron moi amenos desde hai séculos. Na Idade Media case todo o extenso territorio bretón falaba a súa lingua. Hoxe fanse esforzos para evitar a desaparición do bretón, coas escolas chamadas diván, que significa xérmolo. O galés é de todos os idiomas célticos o de maior implantación, apoio e presencia no pobo. O comezo do século XX era falado por 1 millón de persoas, a metade da poboación. Debido a numerosos factores, foi perdendo adeptos, pero aínda hoxe segue relativamente forte cuns 400.000 falantes. Por último, o córnico ou cornuallés está prácticamente desaparecido. Nos últimos tempos incentivouse un pouco, pero a realidade é que só uns milleiros de persoas poden falar nesta antiga lingua, case de museo. Sobrevive, ás veces, só co entusiasmo de algúns que manteñen acesa esta chama, por exemplo, no mundo da música. Well, it can
mundo moderno e das telecomunicacións tamén estivo presente en terras de Merlín. Des que saíran desde Cornualles os primeiros cables submariños transoceánicos hai máis dun século ata hoxe, media un abismo de progresos técnicos. Pero o mundo tradicional segue vivo e valorado. Países adoecidos pola emigración sempre tiveron un plus de identidade, de apego á terra, de saudade patriótica, de amor polos costumes máis propios. De festas e romerías, que dicir, hainas en todas as épocas do ano. Un fixelo verbena tradicional no verán bretón, onde o pobo baila unido. O comezo da primavera en Cornualles. Ou o desafío en Bernía, no Castro Caldelas de Galicia. Están tamén as de carácter religioso, como en Covadonga, Asturias, onde cada 8 de setembro o pobo astur bebe na auga do pozón e asiste aos actos en honor a Santina. Na igrexa bretona de Santán-la-Palí hai un encontro chamado Pardón, no que se destacan os traxes tradicionais, a feira e romería e unha singular procesión. E a impresionante ascensión a Croagh Patrick, o sacromonte irlandés. Cada último domingo de xullo, máis de 25.000 peregrinos acadan como poden o cume da montaña, onde se di que orou San Patricio, patrono de Irlanda. E para iso non se regatean esforzos nin sacrificios para superar os empinados riscos cheos de pedralla que acceden á capela da cima case a 1000 metros de altitude. Coa música noutra parte atopamos celebracións deportivas baseadas nos traballos do campo, como os xogos das terras altas de Escocia. O lanzamento de tronco que ten que dar voltas sobre si mesmo
vendo os traballos colectivos entre veciños das aldeas para construir as casas. O tronco viñase la viga mestra. A oreixe do lanzamento de peso foi o acto de guindar pedras no campo para deixar o chan disposto para as tarefas labregas. O lanzamento de martelo ven dunha potente arma que se chimpaba contra das fortificacións do inimigo. Hai que cravar as picas de aceiro das botas na terra para non perder o equilibrio. O tiro da corda faise normalmente entre dúas pandas de amigos. As orixes desta proba son escuras e semella non ser puramente escocesa, senón adaptada dos antigos exipcios que utilizaban as cordas para transportar pedras. Pero o mellor é ver o esforzo dos mozos. Ao final teñen que saudarse, norma imposta, xa que antes non era extraño que remataran a labazadas. A música da gaita foi sempre familiar. Coas súas variantes, escoitamos gaitas por todas partes. Escocia, Bretaña, Cornualles, Asturias, Irlanda, e Galicia. Chegamos ao final, co apartado para o bo humor, sorrisos e esas cousas que lle pasan a un consciente ou inconscientemente. Pasando ben, compartindo con vostedes todos estes momentos. Por exemplo, na procura de traspasar o espello das augas desta fonte da eterna xuventude. Ben, pois levando como se pode este vento mareiro, este temporal da Fisterra Atlántica, precisamente aquí, a carón do Cabo do Mundo, no cal. Brincadeiras aparte, queda firme a lembranza desta xeira de viaxes pola conciencia de raíz, sen a quen desamais se poderá progresar. E os mellores ancellos para os fogares todos de Breogán, en verso do gran bardo galego Eduardo Pondal, sempre con amor á terra verde, a verde terra nosa. Vaise o mar, vaise a forza das mareas, vaise o río, vaise o mar, leva a auga das tuas penas. Penas tíxidas de sombras levan mar na súa partida. Perden forza, perden vida, marchan xa na despedida.